E o proxecto premiado en galego de orquestas, grupos e música de verbena é a Banda Balbina. Boa da la derradeira, boa da la despedida, que vivades todos vos, viva a Banda da Balbina. Que vivades todos vos, viva a Banda da Balbina. Eu non teño nada preparado de verdad, pero unha das miñas cualidades é a brevidade. Bueno, quero compartir o premio, darlle un abrazo grande aos compañeiros de Sons das Tabernas, porque fan unha labor moi grande levando a nosa música ás tabernas, que é onde temos que estar a maioría das veces. E, por suposto, é un honor enorme compartir con los satélites, porque eles foron os creadores da verbena en Galicia como se ve agora. Bueno, como se veía antes de que houbera solo dúas grandes, non? Eles puxeron a verbena da que nos só nos nutrimos. Eu quero dicir que nos, a Banda da Balbina, levamos 16 anos xuntos, 16 anos os mismos componentes, que iso é moi difícil, moi difícil. Os que tedes bandas, os que formades partes de bandas, sabedelo. Facendo música en galego, facendo música en directo. Por iso eu tamén quero pedir que nos vindeiros premios Martín Coda se faga unha categoría que sea os técnicos de son, porque moitas veces, se non hai un bo equipo de son, se non hai unha persona, un profesional detrás, ti podes facer o que queiras, pero non se disfruta igual. E ao final, tamén dicir, eses grandes macroconcertos, non sei onde están, e nós nutrímonos das verbenas e do pobo. E de todos vós, gracias por votarnos, porque ao final ninguén vai pola rúa dicindo ostras, xa están aquí outra vez estes cantando en gallego. No, porque a música en galego non é unha imposición, nin siquiera é unha opción. É unha elección. E se ti conoces a Banda da Balbina é porque ti decidiches escoitala, e porque ti decidiches que podía formar parte das nosas festas. Un aplauso, por favor, para os compañeiros meus da Banda da Balbina. A sonaxe. E agora, se sobrou algo de tempo, voulles deixar decir algo, polo menos a un dos grandes comunicadores de Galicia. Cabrona, acordarnos tamén, claro, a min mólame estar con toda esta xente como finalistas nunha categoría como é música de verbena, facendo música propia, que sempre vamos ás festas e vemos moitas versións, que está moi ben, pero facendo música propia está moi ben, e considero que ten máis valor, e por iso pido un forte aplauso para o compañeiro de Silvia, que compón todas as cancións, que é Ramón Raíndo, e que traballa todo o ano por facer música propia, sexa cumbia, sexa pasodoble, sexa o que sexa. Entón, para min iso ten un valor, e acordarme evidentemente de todas as persoas que sin eles non somos nada, que acoden cada día a ver os nosos concertos, os vosos concertos, que nos descargan en streaming ou que nos consumen, en definitiva, porque sen o público non somos nada. Así que creo que falo en boca de todos que nos gustaría compartir este premio con todas as persoas que nos viñeron a ver unha vez en directo a Banda da Balbina. Así que moitas grazas.